Muy buen día, muy buena tarde o ya no es tarde, pero bueno, mil gracias por estar otro día más de directos. Bueno, como pasa algunas veces, o directo adiantas un poquito más, no son las 8:30, pero aquí estamos. Hoy traemos un convidado especial que creo que he conocido un montón en la TVA. Pues conectamos ya con Rubén. Hola Carlos. Pues, bueno, primero de nada, disculpa mi cara de Por persona. Deus. ¿Qué tal? ¿Qué tal le va su confinamiento? Pois eu, a ver, levo yo ben, Carlos. Uns días mellor, outros días peor, pero é que pode resultar egoísta dicilo, Carlos, pero eu necesitaba dentro da miña voraxine de traballo e na miña voraxine personal, necesitaba un parón que nunca aparecía, non? Entonces, desde ese punto de vista, vendo yo egoístamente que non é o momento de ver as cousas así, eu o agradecín para min. Outra cousa é o tema laboral, é o tema da que está pasando fora dos números que temos, pero bueno, creo que neso eu sígote a ti e felicitarte porque non entrades nese tema porque xa chegan os mandos, xa chega a tele, xa chega todo o que está pasando para non caer aí. Pero eu personalmente, ben, laboralmente xa será outra cousa, supoño. Sí. Nada, antes de nada agradecerche eso, que te prestaras tamén a compartir este anaquiño de día con nós. Nada, ¿quién é Rubén Ríos? Porque unha das cousas que me fai gracia, ¿no? Do teu nome artístico é que, non sei se antes eras Rubén de Ríos, suprimiches o D ou xa le dixetes, non, eu son Rubén Ríos. No, no, hubo aí truco. Pois nunca me fixeron esa pregunta, eh? É dicir, eso é que estudiaches o detalle, xo digo de verdade. A ver, Rubén Ríos é un rapaz da aldea namorado do rural galego, namorado da nosa lingua, e que intenta ser agradecido e non sempre o consigue. Explícome. É dicir, dentro do traballo que fago, eu crieime no rural galego, no rural rural, na detrás da barra dun Ultramarinos, meu pai carniceiro que compraba gando polas aldeas galegas onde eu aprendín a negociar. Eu aprendín a negociar nunha corte de becerros, Carlos, onde meu pai cos paisanos dicía a peso ou a regateo, non? Entón, a min eso me marcou moitísimo. Cando eu empecé a ser unha persoa pública, tiña claro que, primeiro, non me gustaba o meu apelido, Rodríguez, vale? Non me aportaba. E despois pensei que nome podería levar artístico. E aí apareceu, acababa de salir eu do Rei da Comedia, apareceu Xosé Manuel Piñeiro na miña vida, porque íamos, os que salíamos do Rei da Comedia, actuábamos despois no programa Supermartes. Eu empecé a chamarme Rubén de Ríos. El me dixo un día, mira, por exemplo, o cantante este, como é de María, David de María, me dice, mira, que é pola súa nai, e díxome Piñeiro, en David de María funciona chamarlle David de María, pero en Rubén de Ríos eu creo que impactaría e sería máis potente Rubén Ríos. E aí quedou, pero eu empecé co D e o D se eliminou por unha suxerencia de Piñeiro. Qué fuerte, qué Sí, fuerte. También me sí. dijeron así, por detrás, ¿no? En mensaje privada, que ves ese chale al fondo, que te es una máscara de Android, Sí, do cigarrón. presume muchísimo de que fuiste su Android de Berín. Si le dices que fuiste su Android de Berín, ya te engañaste a Rubén. A ver, eu coñezo moitos entroidos en xeral, tamén eses entroidos ancestrales que están nacendo ahora, como as Bonitas de Sande e outros concellos e lugares. Pero sí é certo que o entroido da miña infancia sempre foi o de Verín.
Claro, evidentemente, pois é onde eu teño a miña pandilla de toda a vida. Digamos que esa gran festa era o 15 de agosto, a festa do Río do Pueblo, e despois, pois evidentemente, o Entroido de Verín, que o levo pois moi dentro, dai que este aí a máscara do cigarrón. Outra cousa, non, de destacar de ti é que podes dicir que foches, creo que na sociedade galega, super recoñecido polo teu papel en Libro de Familia, e é máis que na miña casa, os meus avós, cando te ven pola tele, falan de Marquiños. Non Sí. saben quen é Rubén Ríos, é Marquiños. Te preguntan por aquí, aínda te chaman Marcos pola rúa? Sí. É Como curioso. foi? Como foi todo aquilo? Aquilo foi unha loucura, Carlos. Aquilo date conta que eu sempre digo nin que antes era tan malo que nin despois fun tan bo dese personaxe, explícome. Eu viña dunha infancia, pois eu non era moi bo estudante. Eu cando decidín na casa que quería facer arte dramático porque eu fun do efecto Bustamante, entre comillas, non? Eu traballaba, axudaba na casa na carnicería, non neste caso como fixo este músico no ámbito da construción e demais, pero sí é certo que a veces estas historias quedan como moi adornadas, pero é verdade, é dicir, eu, meus pais e meu irmão tiña unha empresa, todo estaba preparado e estipulado para que eu tamén traballara nesa empresa, pero eu con 12 anos unha mestra non me dixo que tiña que facer, sino me deu ferramentas para facer o que a min me gustaba facer. E a raíz de aí, pois, empecé a dicir que quería ser actor porque me deu a posibilidad de facer unha obra de teatro. E aí fun o protagonista e por primeira vez, Carlos, na miña vida escoitei a palabra moi ben, Rubén. Ese moi ben Rubén cambiou toda a miña traxectoria e empecé a dicir que quería ser actor. Claro, empecé a estudar con 18 anos interpretación en Vigo, acabei con 21 e despois ainda fixen un ano de distintos cursos e xa entrei en libro de... Pasei por Luar, pasei unha estancia corta por o Rei da Comedia e aparece un personaxe, Carlos, que che ocupa 9 anos da túa vida. Nove, Vale. sabes? E Marcos mo deu todo e despois que eu o que ganei con Marcos de autoconfianza, o que ganei con profesionais como Monti Castiñeiras, que está agora conectado, que eu os vía desde o sofá da casa, enténdese, Carlos? E estaban ali ao meu lado, e estaban apoiándome. Eu tuve arcadas no plató durante medio ano, ainda o falaba outro día con Montis, dos nervios de non fallar, dos nervios de que esa era a miña oportunidade. Levaba moitos anos soñándoa e traballando para ela. Entonces, pois, Madeiron, entonces, Marquiños, deume 9 anos diante dunha cámara, deume grandes amigos, deume autoconfianza e deume diñeiro para invertir na marca Rubén Ríos, porque eu a raíz de Libro de Familia puiden dirixir curtas, bueno, ao fin e ao cabo, eu antes que actor son emprendedor. Entonces, ese emprendedor tamén estaba dentro de Marquiños. Ti lanzaste a facer un proxecto persoal que é máis ca vida, vida. Que nos podes dicir, non, deste proxecto que tal como contaches a min é como se fora o teu fillo. É dicir, notaba ese amor, ese cariño por este proxecto dunha forma xigante. Sí, eu a obra da miña vida xa é a fixen, Carlos, é esa. E Wow. non é prepotencia, é realidade. Pido á xente que, e se hai, debido ao traballo que ti estás facendo en Insta en galego, que defendes o noso idioma e a nosa cultura, as persoas que nos estén vendo neste momento, se algunha quere ver Vida e máis ca vida, que despois por privado mo pida, ademais é o momento. Vida e máis ca vida, acórdate disto, Carlos, vai a triunfar despois deste, aínda máis despois deste confinamento, porque necesitamos contidos así, Carlos, é dicir, necesitamos ir á raíz. Necesitamos ter alas, pero nunca esquecernos da raíz do ser humano. Eu cheguei, acabou o libro de familia, levaba un ano pensando que facer e dixen frena. Ese foi un frenón e agora
Este é outro frenón na miña vida, como persona e como creador. E o outro foi no 2012, cando acabei Vida e máis ca vida, e dixen, que fago? Eu tiña ganas de devolver ya a xente. Carlos, eu chego aos sitios e a xente espérame cunha sonrisa. Eu non son nin tan bo, nin, eu son un tío normal que solo fago unha profesión. Ben, Carlos, espérante cunha sonrisa. De onde chegas, alegras a xente. Eso hai que aproveitalo. E a miña forma de aproveitalo foi acercarme a un colectivo en exclusión que iba ca idea de facerlles un favor a eles. Que é outro mensaxe que mando desde aquí. A xente en exclusión social e agora ven moita máis despois deste confinamento, porque xa a día de hoxe hai moitos datos de xente que abofeteada en primeira persoa. Necesitamos acercarnos a ela para aprender, para sumar, para abrazar, pero non para en que lle podo axudar, non, porque ao mellor sale sorprendido, danche unha labazada de realidade e ti eres o que máis aprendes. Iso foi o que me pasou a min nese documento tal máis ca vida en esa curta vida. Non quero facer spoilers, é dicir, a xente que queira ver, se poña en contacto contigo, pero é iso, darte, non sei, vamos a dicir, as ferramentas, oportunidades que tille deixes para demostrar a esas personas que son tan válidas ante os prexuizos que moita xente ten, pues eso, sobre as persoas que teñen algún tipo de discapacidade. E tamén me sorprende que moita xente que estaría no teu lugar, sabes, podría, pues me monto unha serie, me monto unha peli así comercial, me saco unhas carteleras por aí, pero ti decidiches en plan apostar por iso, ¿no? Por visibilizar, por creo que un pouco educar, ¿no? A nosa sociedade con vos, non sei, con non me sae a palabra, pero con esas súas gestos. Carlos, acábalo de explicar moi ben, é dicir, non fun a un proxecto comercial e cheguei a poder ir, Cheguei a poder ir porque un produtor por aquel entonces, cando vi a momentos de máis ca vida, eu me daba conta, Carlos, de que estaba ante algo que non vira nunca eu como creador. E vexo moito cine, encantan os documentais, e eu vía momentos que eso descubrino despois, porque eu planifiquei 3 meses de traballo, Carlos. E dos 3 meses de traballo me fun a 2 anos e medio. E eso reside na raíz. Eles chegaron á miña raíz, eu busquei a raíz deles, e aí está un proxecto que se convertirá, pois evidentemente, nun clásico no ámbito que ti dis, no ámbito de facerlle ver a sociedade non, ante a diferencia, Carlos, non actúa nunca por maldade, home, actúa por descoñecemento. A min tamén me pasa, e iso non está nos libros, e o que pode facer a imaxen, hoxe xa non temos móviles, eu estou falando contigo desde o meu móvil, que son auténticos ordenadores, fiestras ao mundo, e eu creo que iso hai que aproveitalo para facer pensar a sociedade, porque o ser humano somos curiosos, Carlos, solo nos fai falta que nos dirixan a pensar por aquel camiño que creemos que máis podemos apartar, e foi o que se fixo máis con máis cabida, pero non o creei eu, Carlos, eu non tiña a intención desde o día 1 ao día último dos 2 anos e medio de crear eso, é dicir, eso foi algo que eu iba alimentando co combustible, con moitos elementos, empatía, compromiso, moitas veces desesperación, e outra xente iba poñendo eso mesmo no, na mesma pota, íbase cociñando, íbanse dar pasos, e apareceche, pois fai 2 meses, a protagonista de vida, pois aprobando unha oposición. Claro, é que estamos falando de algo que tuvo un impacto real na vida da xente. E na miña cambiou a miña forma de crear, creer, e o día de mañá de educar os meus futuros fillos. Eu sinto moito levarche a contraria, Rubén, pero ti dís que és un rapaz normal e tal, pero que eu nunca escoitei a ninguén falar mal de ti, ni nunca vin que ninguén, pois iso, dixer, wow, Rubén Ríos fixo, comentou isto. E creo que todo o mundo o pensa. Todo o que coñecemos de ti é moi bo, pero tens algún defecto? Sí, moitos. Mira, o outro, onte, cando empecéi a entrevistar e a facer agora cousas en internet que nunca fixera nada, eu teño moitos defectos. E eu son unha persoa, primeiro, moi desordenada. Despois, moitas veces, son unha persoa demasiado impulsiva. Despois, aí poñen Eva Gil, pon traste, tamén, traste. Eu teño moitísimos defectos. Que pasa? Que eu cando
Eu nunca lle faría a ninguén o que non me gusta que me fagan a min. Eu estou moi agradecido á vida, Carlos, porque son un tío feliz. Son un tío feliz porque a vida non me deu inda un bofetón forte. Quero dicir, teño os seres, a xente da miña familia que partiu cunha idade. Vivo nun entorno rural, ahora, bueno, vivo polo mundo, espectacular. Teño xente que me admira, teño a xente que admiro. Polo tanto, dentro dese mundo, eu síntome a gusto e síntome... cando no 2012 empezo máis ca vida, eu me dou conta que o audiovisual temos que utilizalo como ferramenta de inclusión social e laboral. Esa é unha batalla na que eu sigo traballando. Evidentemente, hai moita xente, Carlos, se non os escoitaches, os escoitarás, porque o éxito non está ben visto, Carlos. Tú sábelo ben. Mais que tú no teu eres un rapaz de éxito, me consta, porque ti sabes de min, pero eu tamén sei de ti. Entonces, sí, sei bastante de ti, máis do que tú pensas. Isto non é unha amenaza, é un piropo. Entonces, quero dicir que desde ese punto de vista eu teño moitos defectos, pero cando saio da porta, que máis pagan os meus defectos son a xente que está cerca de min. Despois tuven que convivir ca calumnia, Carlos. Tiven que convivir tamén moito co desprecio, de moi cerca, de xente a veces moi cercana, porque eu non son un tío de éxito, eu son un tío que fun cumplindo os meus obxectivos, que o éxito é moi efímero, Carlos. Que é hoxe o éxito para unha filla que perdeu o pai e non lle puido dar un abrazo á súa nai nestes días? Pois o éxito é abrazar esa nai canto antes. Entonces, pero que a sociedade ten equivocada os parámetros, e creo que isto pode facernos ver esa pirámide, darlle a volta, e que esa pirámide, en vez de ser así, que sea un embudo. Creo que logo, sempre é unha das preguntas que fago a xente que pasamos polos directos, de como crees que vai cambiar a sociedade para ben, é dicir, isto vai ser unha reflexión profunda para, bueno, apostar por uns valores mellores nos que vivíamos, ou vai ser todo o contrario, non? De ao mellor volvernos máis egoístas ou sacar o lado máis negativo. Eu creo que polo que estás falando vai ser iso, todo o contrario, é dicir, vai sacar o mellor de nós. Pois mira, isto é como cando se sementa unha leira. É dicir, estamos na sementeira, Carlos. É dicir, non sabemos se vai vir outra xeada, non sabemos se vai vir granizada no mes de que non ten que vir, polo tanto, agora non dicimos a verdad, naide, ainda. Explícome. É dicir, porque estamos nun momento de ser buenos. Carallo, se non somos buenos agora e non salimos a aplaudir ás ventanas os que estamos dentro de casa, que tamén levamos unha lavazada de realidade, que non somos imprescindibles, carallo. Que non nos somos, que moitas veces cando enchemos un teatro, que non hai héroes, ahora houve uns héroes, antes había outros, estamos deseando que volvan os héroes de antes, sí, pero que naide é imprescindible, e a veces por encher un teatro, por estar nunha alfombra vermella, por ter periodistas esperándonos, eu tuve momentos de ter nun sitio 15 periodistas esperándome nun estreno dunha película e chegar a un evento e que casi non te coñecía nin Dios, hai que convivir con eso, e o ego no artista, unha persona que lle sabe ben as cousas, a ambición e o ego son necesarias, pero non poden comer máis que a nós, que é algo do que eu pequei en algún momento da miña vida, pero é un ego que non te das conta, Carlos. É dicir, que sin querer está aí, xente que triunfa ou cumple objetivos, que dun día pa outro paran de coller o teléfono, e tú dices, la madre que me parió, macho. Ora, cando ter máis que estar, carallo, que te está regalando a vida ser foco de outra xente. Eu teño que estar ao lado da xente, porque eu podo ser foco. Por que? Porque me sigue xente ou ti. Mira os seguidores que ten Insta en galego. Estar sendo consecuente, porque as entrevistas que estar facendo, vexo que non fixaste solo na parte da diante, na carátula, digamos. Vas a trastenda humana. Entonces, hoxe non dicimos a verdade. Se daqui a 6 meses me faz esta pregunta, e demais podrei dicirche a verdade. Hoxe estamos todos nos camiños que temos que estar. Aplausos. Abrazos, que bonito todo. E con isto non estou sendo pesimista, Carlos, porque estou dando 6 meses de fé para ver que pasa. Daqui a 6 meses ou un ano, vamos ver. Sí, eu intento eso, aportar o gran área para que nesta, como dices, nesta sementeira, pois que na leira broten boas colleitas. Bueno, axudar a que dentro de 6 meses pois as cousas non sexan
como eran antes, ¿no? Pero bueno. No sé, a ver si te mandaban por aquí también otras preguntillas. Te mandaron unas cantas, claro, sobre temas, claro, do audiovisual. ¿Cómo crees que está Oye. a situación do audiovisual galego? Porque esa é outra aposta. En plan, cando apostas por audiovisual en galego, estás apostando tamén grande. Moitas veces pode ter cousas moi positivas, pero tamén outras non tantas, A ver, evidentemente estamos en ¿no? momentos de bonanza, pero no nos podemos dormir. Eu creo que hay proyectos como O Sabor das Margaridas, o proyectos como Fariña, como agora Auga Seca, que aproveito para, si queredes velo, agora ven Serra Moura tamén ca o día 3, ca nova tempada, de moitos compañeiros, amigos. Auga Seca podedela ver en HBO, que estrenamos a principios de abril. A ver, estamos en momentos bons, pero debemos aínda facer máis series en Galicia, porque agora o que está pasando é que a veces as plataformas dixitais nos dan un eco mundial, pero aquí a veces temos que mimalo aínda un pouco máis, Carlos, creo eu, desde a miña humilde opinión, porque o bonito tamén é que esas empresas que sacan eses produtos, como pasa en No Sabor das Margaridas, CTV, como pasa en Auga Seca, Porto Cabo, e outras series, necesitamos máis aquí e que de aquí salga para fora. Pero aínda un pouco máis, eu teño que pedir un pouco máis. E agora vai ser complicado porque, uf, a que ven non é fácil, a que ven non é el desorden que dejas tamén, dice Iván dos Pazos. Eu creo que agora teñen que estar en toda guerra hai ricos e pobres, sabes? Agora hai ricos que antes eran ricos, Carlos, que van a deixar de ser ricos. E hai pobres que antes eran pobres. Tú sabes que algún señor, inda vin outro día unha nova en Lugo ou por aí, un sitio, lugar de mascarillas, que vendeu medio millón de mascarillas. A un promedio de 4 ou 5 euros cada mascarilla. Que quere dicir eso? Co mellor esa xente que era pobre ou non tiña tanto, pois ahora non fixeron falta armas, fixeron falta outras cousas. Entonces, a balanza vai facer así, hai que ver como se portan eses novos ricos, hai que ver como se portan os que non son tan ricos porque cambiou a tortilla, deu a volta e demais, e hai que ver agora máis que nunca as institucións e sobre todo que, bueno, as institucións vou non deixar aí de momento porque hai que darlle eses 6 meses ou ano e medio, vale? Ojalá non sea ano e medio. Hai que petar na porta e abrirse á inversión e ao patrocinador privado que é fundamental. Por aquí che van outra pregunta en referencia a esas plataformas. A que pensas que se deu o éxito das series galegas en Netflix ou HBO e non na TVA? Non, non, a ver. Vamos a ser tamén consecuentes e agradecidos. O éxito do audiovisual galego empezou fai anos no teatro galego. Esa é a primeira base de que agora os actores e actrices galegas teñan pedigrí, como digo eu. É dicir, un Amabel Rivera, un Celso Parada, un Ernesto Chao, unha Rosa Álvarez, non nacen da nada, porque nos trasladaron unha forma de vivir, de ver, porque moitos compañeiros e compañeiras en algún momento fomos ao Teatro Galego como espectadores e dixemos, aquí hai algo máis que interpretar. Había unha forma de ser, unha forma de enfrentarnos á vida e defender o noso idioma encima das táboas. Polo tanto, ese é o primeiro paso, desde a miña humilde opinión, do que estamos disfrutando hoxe. Despois está, evidentemente, coas súas victorias e cos seus erros, o traballo da Televisión de Galicia. É fundamental. É dicir, evidentemente, hai moitas cousas que cambiar, pero en todos os ámbitos. Pero, carai, Mareas Vivas foi unha aposta da televisión de Galicia. Eu estiven 10 anos nunha serie como Libro de Familia que, evidentemente, pois te fai trasladar a unha plataforma para que a xente te vexa. Outra cousa é que hai moitos formatos da televisión de Galicia que neste momento vexa obsoletos. Sí, hai
podría entrar si é normal que X formatos leven tantos anos co mesmo personal? Tamén podría entrar aí, desde a miña humilde opinión, vale? Pero non confundamos, hai que apartar o grau do que é o polvo, non? Entón, desde ese punto de vista, eu creo que a TVG tamén fixe un gran paso. E acabando ahora a pregunta, as plataformas son fundamentais. É como o noso idioma. Oye, estás en contra do castelán e do inglés? Non, mira, eu son galego falante. Pero cantos máis idiomas sepa, máis posibilidades teño de relacionarme e máis realidades e máis coñecemento. Pois é o mismo a TVG, o teatro e as plataformas. Pero a base está no teatro galego. Bueno, eu por experiencias, por exemplo, de series catalanas, que subiron a Netflix en catalán, en versión original, como pode ser Merlí, tiveron grande éxito en Latinoamérica, pero que a xente vía a serie en catalán. É dicir, moita xente empezou a picar a curiosidade polo catalán a 8.000 kilómetros de distancia, e non só despois chega a Rosalía con seu tema en catalán, pois que ainda apoia máis isto, non? Pode ser tamén unha oportunidade non só para o audiovisual, tamén para a nosa lingua, non? É que ten que ser en versión galega, ten que ser en versión original. É dicir, eu vexo moitas veces ahora cine chino, cine de outros países, o indio e tal, e é que a historia dun poblado chino, ou cando ves unha película americana, ou cando ves... Tú te imaginas unha película de Ignacio Vilar ou O que arde en castelán? É dicir, non ten sentido. É ese momento en que Benedicta chega o seu fillo do cárcere e lle pregunta: ter fame? Tienes hambre? Non, home, non. É verdade. En español non teria sentido ningún. Non teria sentido, porque non é só un idioma. É a forma de dicilo, é a forma de calquera nai do mundo. E con isto non quero dicir que as máis galegas ou as avoas sean mellores que outras, pero sí son as nosas. Pero calquera outra diría: ah, que tal no cárcere, canto... Pasa, fira, ter fame, tío. Eso é a nosa idiosincrasia. E iso é o que nos fai diferentes. Sí, totalmente, totalmente. Que tal levas o teu día a día, en plan, sigues unha rutina normal, dache para pensar, que che pasa polas cabezas estas semanas que levas de confinamento? A ver, eu estou, sobre todo, bueno, teño comigo, estou na casa de meus pais, entonces, polo tanto, estou moi cerca deles, intentando entreter tamén a meu pai con distintos contidos. Miña nai, bueno, toca a gaita, é unha muller que se desenvolve mellor, pois un pouco ao lado deles. Despois, por no personal, decíache antes que me desperto ás mañás, quedo na cama unha hora pensando, entonces todo iso me fai reflexionar, eu necesitaba a nivel personal. E despois, evidentemente, pois... Como coñecín a vosa plataforma, que non a coñecía, me parece fantástica, Insta en galego e todo o que facedes, pois empecé a entrar un pouco máis nas redes porque eu son de compartir, Carlos. Entonces, daí naceu tamén o Jesuís Titiriteiro de intentar contar, de intentar estar cerca da profesión e intentar estar cerca da xente, porque onde eu estou no meu camiño profesional é porque a xente me puxo aí. Se a xente non consumira os meus contidos, eu non estaría aí. Entonces, pois, un pouco é unha mezcla persoal, unha mezcla... de traballo, e despois, bueno, eu fai ano e medio estou investigando e traballando moito sobre a soidade, Carlos, que é a gran epidemia que asoballa o mundo, máis co COVID, e bueno, pois resulta que unha vez máis, como no seu día foi Vida e máis ca vida, que nos adiantamos a outra superproducción despois, pois estamos... con soidade, pois, traballando nunha línea que agora a soidade vai a volver de forma máis dura, Carlos, de forma máis extrema, e reforzando ese proxecto que vai sobre a soidade. Aí tocasme a fibra sensible, porque eu vivín en Barcelona moitos anos, a primeira vez que me mudaba a vivir nunha cidade, non unha cidade de Compostela, que para mí non é unha vila, non é unha cidade, sempre dixen, onde máis só me sentín foi nas grandes cidades.
Pero só de sentir Sí, sí, soidade sí. real, E a min agora, sí, estou en Madrid e me sinto moitas veces só, pero temos a Borja Valle conectado. Aí anda o xogador do Depor, non sei se conoces a Borja Valle. No, pero bueno, xa que estás coitando, aproveito. Eu falei con xente de prensa do Depor para ver se... tamén cos do Celta. E todos me Pois dixeron que non. Deixo aí. Borja Valle vaiche dicir agora que sí. Borja, non fai falta venderche nada, Borja. Insta en galego, un compromiso ca nosa terra, idioma, porque la parte de ser de León é un rapaz moi comprometido con nosa, está enamorado de Galicia. Seguro que É que Borja se dice que sí. ademais, ahora non atopo a camisola, pero que sempre a ensino cando sai un deportivista por aquí. Sempre saco a camisola do Depor, non a topo ahora, que non puxen. Pero sí, a ver se animan. Pois tamén propoñeche como un novo sección, vamos a chamar así, destos directos que comezou Marcos Pereiro, que fui deixar unha pregunta á persoa que ven mañán. Esa persoa tena que responder. A ti deixaronche unha pregunta á persoa que estuvo outro día. Claro, vou a modificar un pouco porque é que se pasou. Porque preguntouche se algunha vez che tocaran comer pementos dos duros. Pementos dos duros. Non é só dos que pican. ¿Sí? Dos que che pican hasta abaixo, hasta do principio ao fin. Esa foi a pregunta que mandou. Vale, pois sí, pero vouna a dividir en dúas a pregunta. Unha, físicamente, si me tocou algún que rabeei e me matou, e despois tamén moitas veces na propia vida me tocou comer o que non quería. Uns chamanlle sapos, sabes? Outros chamanlle de outro xeito, pero si me tocou comer cousas que non queres comer, pero a riqueza da vida é esa. Boa xiro da pregunta, ¿eh? Porque podía ser pementos orgánicos ou a filosofía aí. Boa. Ti que pregunta lle deixaría a esa persoa que veña mañá? Pois non é o que cambiou esa persoa durante o confinamento, senón o que vai facer a partir de agora que non estaba facendo para que este mundo sexa mellor. Vale, está guai. Está guai. Porque, bueno, non vou a facer spoiler de que é mañá, pero Vale. é unha persoa que tamén comprometese moito coa sociedade por cambiar a sociedade, así que a ver como responde, porque non vale dicir o que xa facía, ten que ser algo novo. No, no, claro, porque é o que che dicía eu, e vai no contido dos 6 meses que falábamos antes, é dicir, agora estámonos cocendo aí, a ver que sale, cual sale da pota pelau, cual sale no punto exacto, entón, cando saiamos desa pota, pues, é que vamos a facer, ah, que eu cambiei agora por... No, pois ao mellor era no ascensor, non sei, agora hai veciños que se ven de ventana a ventana. Antes non se conocían, carallo. Polo tanto, que é iso que vas a facer que non facías e que o vas a facer físicamente? Ou apoiar unha causa social ou, pois non sei. Sí, total. A ti pasó, bueno, claro, ti cando vivías aquí en Madrid, porque ti resides en Madrid, ¿no? Eu, bueno, a ver, eu teño agora vivenda en Madrid, pero eu estou 2, 3 semanas en Madrid e me veño unha semana para Galicia. É dicir, polo tanto, si sí estou ali, pero estou empadronado en Galicia, teño casa aquí e bueno, non sinto que... Os días que estou ali, a miña alma e o meu corpo sempre está aquí, pero evidentemente, si tiven por o ámbito de vida e máis cabida, as ferramentas que me deu en Galicia, pois evidentemente no ámbito do que eu fixen con vida e máis cabida non se está traballando aínda. Es das persoas que viven no avión, como digo eu. Sí, no avión e voando, mas por Ou iso me no foi tren. bo este parón tamén. Pues está bien. No, hai que preguntar se ti, claro, se estás pasando confinamento en plan Galicia na casa,
pois que xa non é o mesmo fixo de que saes ao balcón e te atopas con outra persoa. Porque supoña que xa coñecerás a todo o mundo onde vives. Sí. E serán familia incluso. Sí, home, sente moi agradecida. Mira, hoxe, se vou a dicir, hoxe teño unha veciña aquí, Mavi, do restaurante Zapatillas, que me trae a comida a casa a meus pais e a min, que fan uns jarretes espectaculares por o tempo que entreteño cas titiritadas que facemos no internet. Imagínate o boa que é a xente, wow. Carlos. Sí, total, totalmente. É que se está vendo, estáse vendo realmente a parte positiva da xente. Eso. Hai tamén unhas cousas negativas, pero eu creo que as positivas tumban estas negativas. Así é. Pois, Rubén, un millón por bueno, agasallarnos esta naquiño do teu tempo e pues, contarnos os teus pensamentos, que bueno, volvo a dicilo, creo que ninguén nunca me falou mal de ti, nunca escoitei un comentario negativo de ti, e corroboreino personalmente de que é certo. Carlos, grazas a ti por este espazo, por trasladarnos a nosa idioma, o noso idioma nunha red social que a veces escapa da raíz, non? E ti faz que esa raíz enraíce, valga a redundancia, pois nun medio que é necesario, porque Instagram, TikTok, todas estas plataformas xa non son nin presente, nin pasado, son futuro, estamos no futuro. Polo tanto, grazas porque hoxe habrá nenos ou nenas ou alguén que este vendo Instagram e que vai a decir, pois mira, algún día me gustaría como Carlos facer estas entrevistas ou algún día me gustaría como Rubén pois facer un tipo de cine nin mellor, nin peor, nin distinto. Temos que crear referentes, Carlos. A túa plataforma faino, grazas. Pois espero que moita xente das que nos este vendo saia de aí e iso, ser un berce de, pues iso, de grandes mentes, de grandes persoas que é importante o que necesita o mundo agora mesmo. Así é, así é. Grazas tamén a todo o mundo que nos estivo vendo, como digo sempre, despois vai estar colgado o vídeo para a xente que non puido velo neste momento, e iso, de nada, un millón outra vez. A ti, Carlos. Vémonos ou por Madrid ou por Galicia, pero xa nos veremos. Xa estamos conectados agora, moitas grazas, vale? Saúde. Unha aperta. Adeus.